Arantxa Fernández é mestra e toda unha referente da cultura galega na Habana. De feito, é a presidenta da Cátedra de Cultura Galega da Universidade da Habana. Leva 11 anos vivindo de xeito continuado en Cuba, pero xa hai máis de 20 que viña habitualmente por aquí. Quedamos con ela diante da facultade na que traballa. Moi bons días, Arantxa. Hola, Perico, que tal? Estou moi interesado en saber como acabou unha da Coruña aquí en Cuba. Bueno, pois foi por amor, pero non por amor a un cubano, que tamén, senón por amor á lingua galega. E cheguei no 2005, aquí casei, pero bueno, tivemos que marchar porque eu non daba topado aquí traballo, botei uns aniños por aí por Eslovaquia, traballando tamén coa lingua, e no ano 2015 decidimos regresar os dous, contratáronme, son residente permanente, traballo na universidade e son a directora, a lectora, a bibliotecaria e todo o que haxa que facer na Cátedra Galega. Hai interese polo galego aquí? Sí, hai moito e moi variado. Es alumno de galego, ti? Sí. E por que decidiches estudar galego aquí en Cuba? Tes algunha relación con Galicia? Non. Non só amo a lingua. Grazas ao meu contacto coa literatura, especialmente coa obra de Rosalía, aí descubrín a lingua. O descubrimento da lingua para min foi unha cosa moi maravillosa. Non sabía que existía, entón deume moitísima curiosidade. O ILGA e a RAC e a Universidade de Santiago de Compostela desde hai máis de 30 anos fan uns cursos que se chaman Cursos Galegos Sin Fronteiras. Este verán pasado foron 2 alumnas e máis Luis Ángel. Estiveches un veraniño en Galicia? Sí. E que che pareceu? Galicia é moi interesante, maravillosa, lembrame moitísimo a miña terra. Eu son do centro da illa de Cuba, nunha provincia chamada Santixpí. Cando estou en Santiago, eu sentome como na miña provincia. Camiño como se fora que estivera ali. Pois xa temos un galego máis aquí. É un galego de corazón. Xa temos un galego máis. Claro que sí, é que para ser galego hai que querer así. O ano que ven volverás por ali. E por que non? Xa responde a galega, Cal é o salario dun recén graduado aquí? Pois máis ou menos, por exemplo, na universidade pasarían a cobrar uns 3.000, 3.500 pesos cubanos. O valor do Estado oficial serían como uns 150 euros, pero en realidade non o son. O sea, a inflación neste país serían como 20 euros, ou menos. Sempre foi un salario baixo, agora mesmo é un salario inexistente, como quen di, non? Pero bueno, non sei como, pero seguimos vivindo, seguimos traballando e facendo cousas. Nas trincheiras do galego, literalmente, non? Literalmente. Buses urbanos, como pode haber na Coruña, aquí hai? Bueno, antes había. O que pasa que agora mesmo, coa crise do petróleo que hai, están saindo moi poucos e van abarrotados. E entón, bueno, calquera que pode ter un poquinho máis de poderío económico, utiliza isto. ¿Dónde nos deja este? Ay, mi madriña. Es que La Habana tiene mucho tráfico. La gente de La Habana está loca. É unha moto eléctrica, bueno, sí, bicimoto eléctrica, e o que atrás ten é unha caravaniña pequena. E agora mesmo o máis cómodo e o máis barato que hai. Vai habendo como unha especie de liñas e ti súbeste. O sea, non é un taxi no que ti lle dis onde vamos, onde vas, onde queres ir, vas onde quere o señor. Que trabaja la mejor, amigo. Cuidado. Ay, mi chini. Ai, mi madre. Iso é o que lle chamamos un almendrón, que son os carros antigos, pero non están preparados para o turismo, senón son os que usamos os tradicionais de aquí. La Habana es una ciudad que no tiene freno. Arantxa, trouxéchenos o sitio máis icónico de toda Habana? Pois sí, realmente sí. Prado é a modernidade de Cuba, a época máis esplendorosa, eu creo que de Habana, que é o século XIX, sobre todo o século XX, a primeira parte do século XX. E aquí temos o Capitolio. O Capitolio. Este, digamos, que é o símbolo dos americanos, da parte da invasión ou da neocolonia dos estadounidenses en Cuba. Por suposto, o símbolo máis emblemático deles é o seu Capitolio, e aquí reproduciuse.
Agora sí que sí. Agora sí que sí, non? Agora xa estamos no Palacio, no ilustre Palacio do Centro Galego da Habana. Despois da Catedral de Santiago, creo que é o edificio galego máis impresionante do mundo. Actualmente é unha especie de compendio cultural. Está o Centro Galego, está o Gran Teatro, está o Ballet Nacional de Cuba e todo se chama Ilustre Palacio do Centro Galego da Habana. Aquí fixeron a Real Academia Galega, con Curros Enríquez, Fontenla e outros moitos. E o himno galego? Tamén se tocou aí neste palacio. Tamén naceu aquí? Nese teatro, efectivamente. É dicir, isto é historia viva, Isto é a nosa capital histórica. Claro. A identidade galega naceu na Habana, Claro. como logo se continuou en Argentina, en Buenos Aires. Durante a pandemia, isto pechouse durante 2 anos. Cando se abriu, pois descubriuse que tiña unha invasión do bicho este que come a madeira, da tousa. Pero claro, o outro problema é que non hai diñeiro para arranxar, non hai material, é moi difícil de encontrar material e ás veces é como, bueno, coidar disto cando hai que dar de comer a outra xente, pois Hai que priorizar. Hai que priorizar, entón claro, isto é o noso palacio, a nosa catedral e a nosa historia. E realmente, Mira, pois, dá moita pena velo así. claro que dá pena e dá dor. Isto é galego tamén, pero, bueno, aquí estaremos ata que o barco afunda. O salón que acabamos de percorrer é o que está aquí xusto abaixo. Exactamente, esa é a Habana completa. Unhas vistas absolutamente privilexiadas da cidade. Estivemos finos os galegos aquí, Home, ademais é que fomos os primeiros casi en construir, porque todos os demais foron un pouco despois. Estamos na Rúa Obispora, non? Sí, esta sería a rúa tradicional dos mercados, un lugar onde paseaban os cubanos e onde había moitísimo mercado, moitísimas tendas, moitísimos bares, de todo. E esta é unha rúa que para mí a min gustame moito, porque moitos destes lugares foron tendas galegas. Cando ti chegaches, había máis música pola rúa? Había máis música. Eu cheguei tamén nun cambio. Estábanse acabando os apagóns controlados e empezábase sobre todo a arranxar esta rúa, a poñela bonita, a que houbera máis comercios, máis iluminación. E, bueno, evidentemente tamén tiña 20 anos menos eu. Claro. E eso notábase. Nótalo ti, a rúa tamén o nota, A rúa tamén o nota. Isto non estaba así hai 20 anos. And so, Sabemos os pasos básicos. how am I ever to know? You always tell me. Pero que patio arrepío. Non quixera estar aquí para sempre, pero aínda me queda moito por facer. E botas de menos a Coruña? Cada vez máis. Cada vez máis. Sí. Boto en falta pasear polas rúas. Tamén é certo que boto en falta as persoas. Teño sobrinhos, teño xa sobrinho netos. Boto de menos a min, ali. Claro. Pero mentres poida seguir estando aquí, vou quedar. Bueno, pois un aperto aos irmãos e sobre todo aos meus sobrinhos, que son unha chea deles, e nada, volverei se podo o verán que ven. Pois despedimos aí da chispa de sobrinhos que ten a Arancha. Chao, chao.